Bueno, estou lendo aquí Mulleres Bravas da nosa historia. Eh, supoño que é unha colección, si, sí, bueno, colección, moitas, claro que sí, eh, Moitas, Eh, eh, a verá, <laughs> a pero verá. bueno, pero eh, ademais, está ben poñerlas en valor, non? Que que hai que coñecer todas, non só a eles, no, sino no, tamén a tamén a elas, que elas tamén tamén fan fan historia. Eh, pues neste, caso, neste bueno, caso, é unha colección de Urco que se chama así, como te dís, Mulleres Bravas da nosa historia, que xa leva, pois pues mira, a verdade que 6, 5, este volume 5, eh un texto de Ledicia Costas con ilustracións de vaga e neste caso pues, o que de que nos fala é de Pepa Loba. Ui, que está moi de y, moda y está, Pepa Loba. Pois pues un pouco mmm, como conto, é dicir a protagonista. Pro, eh, Falános do personaxe, claro, non? Protagonista eh... da, do conto, pois pues, fala moito con súa avó e a súa avó lle gusta moito contar historias de Pepa Loba. Entón uh -huh. ela di que quere ser bandoleira, porque como súa avó lle conta que Pepa Loba era boa, a pesar, mmm, bueno, realmente fala un pouco todo, bo do malo. Uh -huh. Pero ela teno como heroína, pois pues, entón din que quere ser como Pepa Loba, como y entonces se nos Loba. cuenta un poco... a vida de Pepa Loba, así un pouco por riba, porque, bueno, en conto infantil, pero nos conto... Bueno, un bueno, pero polo menos chéganos a, a figura a, de Pepa Loba, de eso, que a pesar de, de ser a bandoleira, a era unha especie, de, de, Xanobre, claro, fue, especie e, de Robin Hood e, a, e, e, a galega e ainda en, encima é muller. No. <laughs> que que, mm. Seguro que moita xente non conhece a historia, conhece, escoitou falar de Pepa, Loba, de Pepa Loba, pero a historia pero, en sí seguro que non... Pois, ademais, esta colección trae o final traiche unha uh -huh. actividade e eh, creo que estaba mirando tamén que sí, hai actividades, está... como un, clu... un para para saber eh, se si prestou atención, que leu que... o rapazo, ah, que si levo conto, o rapaz, o rapaz que leu o conto. Ten unha sopa de letras, sí. para dibuixar eh actividades, non? Pois pues, é, eh, é moi completo esta esta uh -huh. esta colección e decimos que a, a de le costa é autora do texto e aquí está a autora que barra, das ilustracións que tamén son uh -huh. son moi moi bonitas parece un pouco un manga japonés. si sí, si sí, mira os, os personaxes cos ollos moi grandes non Eh, algún Sí, sí, sí. Ten, bueno, a boa, a boa, non, eh? Non. A, boa, a, boa, ten cara de galega. <laughs> bueno, non, non te vamos mostrar para que pa que vexan. Bueno, pois, a partir de que edade, María? A ver, estamos non de sempre. Mm, depende se si yo lees ou van ler. Quero ah, decir, entón, eh, entón vale ten to... bastante letra, no, refírome, ten bastante letra, así como diríache, pois, sete, oito anos, Pero tamén le siempre, podemos ler si son Pero tamén se pode ir lendo efectivamente, se si son máis pequenos. Mhm. Uh -huh. Vale, pois pues, Pepa Lova, moi. Pepa Loba, a, Pepa, o si Pepa no Loba, pero que non se olviden de de toda a colección de Mulleres bravas da nosa historia. Este achéganos a Pepa Loba.